Bueno, pois o último caso atopamos aí nese camposanto do Grove. Que está ocurrindo, Adela, porque os veciños denuncian un sin parar de roubos, non? Sí, efectivamente, os veciños e veciñas do municipio de Grove non paran de denunciar furtos e roubos constantes aquí no mesmo cemiterio. Teño o meu carón a Isabel Otero, que é a dona da floristería que está na entrada do mesmo camposanto. Como se están vivindo estes roubos? Bueno, é algo que pasou xa sempre, non é de agora. É algo que xa fai moito tempo que levan búcaros, levan flores, levan o que pillan. Tanto xente, que supoño que será homes e mulleres, como os drogadictos que hai un puesto aí, continuamente rouban basta bolsos. Claro, sospeitades que un dos problemas máis graves é que hai un punto de venta de droga aí ao lado. Sí, entonces entran, pasan aquí a noite moitas veces, a mí na floristería entraronme máis de 200 veces a roubar, levaronme de todo, desde terra, velas, flores, ramos, toman café, é algo continuo. Bueno, agora hai un parón. Puxen unha alarma e vexo que agora que hai... Hai un parón na túa floristería, sí, pero no cemiterio non. E aquí temos como testemunha a outra Isabel Montenegro. A ti levaronche algo de moito valor, contanos. Valor sentimental. Levaron a primeira vez que roubaron foi o mes de... O día seguinte de morrer a miña nai, que lle sacaron a moitas das rosas amarelas que tiña na coroa. O mes seguinte leváronos unha virxen con un cuenco de cristal. Despois leváronos un anxo con outro cuenco de cristal, onde apareceu unha fonte roto, sin as alas. E o sábado, este sábado pasado, levaron un xarrón. Non é por o valor, senón é que nos queremos a familia, que nosos pais descansen en paz, tranquilos, e que nadie se este lucrando de cousas que para nos teñen valor sentimental, pero para eles non teñen valor ningún. Claro, Isabel, por valor quería dicir valor sentimental, porque a veces pesa máis non ese dano emocional que o dano económico, non si? Sí. De feito, o que máis nos doeu foi a virxen que levaron, porque era un regalo que lle había traído o seu neto de Lourdes. Ela tiñalle un cariño especial, simplemente porque lle había traído o seu neto. Por maior motivo nos doeu máis, porque ela desvivíase polos netos. Xa vexo que é bastante grave esta situación. Vou volver coa outra Isabel para que nos contes un pouquiño se hai vixianza, se non, que falta neste tipo de casos. É imposible porque non pode estar nadie continuamente dando voltas. E máis é tan grande que ainda que hubiera unha persona, se está por unha esquina, collen polo outro. É imposible. Isto non se pode solucionar. Ainda que cerren a porta, que hubo anos en que cerraban a porta, pero non saltan, son chavales xóvenes, saltan, e había roubos igual cando estaba cerrado, así que mellor é que este aberto e que... E hai denuncias, ti denunciaches, por exemplo? Eu xa deixei de denunciar fai moitos anos, porque total, mira, entraban e que? Entran, levanme ramos de flores, levaronme velas, levaronme terra, levaron de todo, pero chega un momento que xa diste, que onde os van a pillar? Como van a estar a poñerse por un roubo así, a coller huellas, é imposible. Entón, o que fixen agora, puxen unha alarma, e parece que está máis tranquila a causa, pero máis de 200 veces me entraron. Cantos veciños poden estar afectados? Non sei se se pode contabilizar de algunha maneira. Non se pode contabilizar, porque non sei. A mí comentan ali na floristería, levaron máis flores, levaron o búcaro, levaron... No ano que hubo aquel apagón en diciembre, entraron no cementerio novo, levaron todas as velas que había de pilas e as outras velas, porque cando hubo apagón aquelas navidades, pero non é algo que é continuo, me refiro, non é todos os días, pero... Pero é continuo. Entendémolo perfectamente. Moitísimas gracias ás dúas Isabeles que estades aquí con nós, e a ver, nos desexamos, tanto os meus compañeros como a min, que esta situación se deteña. Grazas, Adela. Bueno, pois queda claro o pesar deses veciños. Gloria, le vamos repasando uns cantos casos. Claro, ao final son como a diana fácil, non? Para os cacos, para obter cartos rapidamente, non?
Bueno, pero parece que se apuntaba ou se quería indicar de alguna maneira que, dado que é un punto quente de droga, ademais que podían ser os enfermos que forman parte deste grupo, e eu xa sei que o que vou a decir igual non gusta, pero e se non foron eles? Porque, sin máis ni máis, a ver, pa que quero un xarrón? Que fago ca Virxe de Lourdes? Que o cambio por unha papelina? Sí, o que pasa que últimamente, huéleme máis... no caso de Valdeorras, por exemplo, que lembrábamos aí, é que este home o que contaba que efectivamente, como dis, non era o valor, é que alguén quería fastidialo, é dicir, No, pero eso xa era un caso, boa por ti. Alguén quería como facer dano, non? Pa que quero a Por foto facer, do pai ou a de alguén? santiña, non? Efectivamente, do Porque pai se de sabe alguén que ou da nai de alguén. Se non quero facerlle dano. O sea, eso es, claramente iban a por él. Ora, neste outro caso, igual non hai que buscar entre os enfermos que están ao pé do... O sea, criminalizar, No, igual no. digamos, Igual hai que y buscar desconfías de que ese trapicheo que apuntan aí a veciñanza, non? Sí. Xosé Aí, Antón. por exemplo, hai unha señora que decía que non era de agora, que xa fíxose sempre, igual en maior escala, pois neste momento. Por eso pide máis vixianza, E é normal que a pida. Pero, a ver, nos roubos o modelo é moi senxelo. É dicir, eu roubo se teño venta. Se non teño venta, non roubo. Eu roubo unha santa, si esa santa vai a ter unha... A ver, pode haber o caso que era un caso excepcional, incluso coa esquela que lle puxeron de que xa morrera, non? Do señor, non? Que foi, era unha cousa distinta. Pero aquí, as flores, roubo flores ou roubo centros, si alguén mos vai comprar e vou a ter un negocio aí, Sí, pero non? estes roubos nos cementerios ás veces é un centro ou unhas flores, pero que moitas veces pois é que incluso rouban elementos ornamentais que eso sí ten valor, e que eso levámoslo vendo en moitos lugares. Sí, co tema das flores, eu non sei se recordades que sabíramos noutros cemiterios que o día seguinte se levaban as coroas e os ramos e tal, e que incluso estaban investigando se había un mercado negro de xente que traficaba con estas flores que se manteñen moi ben o día seguinte e que as revenden para que sexan utilizadas noutro enterro ou noutro funeral, non? O marxe deso, eu creo que estamos máis no terreo do vandalismo que haxa un mercado como tal, en que exista algo así. Pareceme que pode estar máis vinculado con eso, con actitudes de vándalos, que o que buscan é pois un pouco destrozar, que ven que isto é un obxectivo moi vulnerable, porque non está controlado, non está vixiado, porque realmente soamente lle importa a estos veciños, pero tampouco xera como un mal maior, non, dentro de que efectivamente a eles lles está facendo moito dano. E sobre todo o medo, aí estaba contando tamén Adela, Miguel Ángel, que non me parece menor o feito de que lle roben o bolso cando van a visitar os seus defuntos, non? A sensación un pouco de inseguridade cando vas ali, non? Sí, eso dice. Claro, que puxeronse sobre a mesa... No, eso xa, cuidado. Os vandalismos suelen ser puntuais, é dicir, o vandalismo, pois eso, xente que o mellor pois está perjudicada, como diría Pepo Suevos, non? Pero, e que actúa dun xeito, pois, vale, ben. Pero aquí, o que penso eu, é dicir, por escoitar a esa señora que dice que non é unha cousa de agora, é dicir, que sempre hubo certos roubos puntuais, pois das santas, dos... Os vandalismos son contagiosos tamén. Quero dicir, agora que estamos moi afeitos a redes virais, todas estas cousas, non sei cal é o orixe verdadeiro de que isto dure tanto tempo, pero sí parece relativamente sinxelo incrementar un pouquiño as medidas de seguridade, colocar é un lugar moi transitado, ao fin e ao cabo. Se están a dormir ali, a pasar a noite ali, se saltan a valla, controlémolo. Controlémolo para que non teñan esos veciños esa sensación de inseguridade. 12:04 minutos, seguimos ampliando esta nova coa que abríamos hoxe o termómetro, seguimos pulsando reaccións ante, bueno, pois unha nova que non se xoga só no terreo judicial,